Fecha os ollos un momento cando acabes de ler este parágrafo e responde con sinceridade á seguinte pregunta. Que é o primeiro que che van á cabeza co título deste libro? Vidas e historias LGTB da Idade Media. Así abre este libro Carlos Callón, onde analiza a evolución da diversidade afectiva ao longo da Idade Media, centrándose na documentación galega e portuguesa. Un libro innovador e rigoroso que desarmariza a historia. Este libro condensa moitos anos de investigación, moitos anos de traballo, mas en realidad é un proceso no cal o libro é un punto importante, non? Podemos ir un punto final, que condensa pode ser o máis exacto, mas, no entanto, claro, en realidad houve moitos artigos antes, tese de doutoramento, mesmo un libro con anterioridade, Amigos e Sodomitas, roteiros pola cidade de Santiago de Compostela, un documentario en Nós Televisión. Eu, cando comecei a investigar sobre isto, hai xa un cuarto de século, o tempo pasa a voar, pois eu pensaba que ia investigar só sobre sátiras das que escoitara falar no noso grande trovadorismo galego-portugués, e de repente encontraste cun mundo novo, non? E a pregunta de por que non mo contaran todo isto, non? Sexa algúns textos que non son satíricos, senón afectivos, outros textos nos cales a sátira non é contra a homosexualidade, senón contra un mal amante, e que, no entanto, os investigadores colócanlle esa etiqueta de seren sátiras homófobas a textos que non o son, pois, en fin, esa unión entre dous homes en Reiris de Veiga, acabas, claro, encontrando auténticas sorpresas. Imagina, por exemplo, cando souben que eu, sendo de Ribeira, que a Santa Uxía de Ribeira, pois que en realidade a historia desa figura é a historia dun santo trans, e que ademais existen mesmo recreacións literarias baseadas nesas axiografías, nesas historias santas desta figura. Ver como nos mosteiros, nos conventos de Europa medieval, tamén no noso país, no reino galego, pois que se copiaban historias de santos trans como o santo Esmarado, e que se copiaban como historias exemplares para a colectividade, non? Isto tamén me deu para pensar moito. Cando saiu este libro, pois houve unha avalancha de insultos e de ameazas que son un síntoma dos tempos que vivimos, non? Porque, en realidade, chegaron antes de que saíse o libro. E boa parte deses insultos e ameazas ían contra o feito de que se falaba das historias dos santos trans, e hai persoas e colectivos que entenden que non se pode falar diso. E eu pensei, como pode ser que haxa persoas no século XXI que non queren que se fale de historias que a propia Igrexa, na Idade Media, copiaba? É preciso voltarmos á fonte limpa na historia das sexualidades, a fonte limpa na historia dos diferentes povos que existen no mundo, entre eles o noso, a fonte limpa a hora de contar a historia das mulleres, porque que acontece en moitos colectivos e grupos marginalizados na historia? Pois que non se contou a súa historia de unha forma fidedigna. Ese ensombrecemento continuo desas fontes históricas. De feito, a historia da diversidade afectiva e sexual é a historia dunha continuada adulteración e falsificación das fontes históricas. Temos que voltar á fonte limpa, por un lado, por un coñecemento máis fidedigno do pasado, e por outro lado tamén para termos un mundo máis respirável a partir dese coñecemento. No caso da historia da sexualidade, temos nas documentación galego-portuguesa medieval, temos varios pesos, non, que levantar para podermos facer esa pesquisa, non? A desconsideración da historia do noso país, a desconsideración da nosa lingua e a desconsideración de que existe a diversidade afectiva e sexual non só no presente, senón que é un trazo da humanidade. Cando levantamos estes pesos, con que nos encontramos? Con tesouros. É co que nos encontramos? Con tesouros, porque son auténticas xoias o que nos mostra na documentación galego-portuguesa medieval esta diversidade afectiva sexual. E isto tamén nos di algo máis. Dinos que se non apreciamos o noso,
Se non apreciamos o noso, perdemos como galegos e como galegas, mas tamén perde a humanidade. Pensemos, por exemplo, a metade dos textos romances que falan de lesbianismo na Europa medieval están escritos en galego-portugués. O único caso que temos que nos falan, por exemplo, dunha parella de mulleres que nos din en que lugar, en que rúa viviron, son Sancha Pérez e María Leve na Rúa da Moeda Vella en Santiago de Compostela. Dimensións sobre, en fin, a cuestión do protagonismo do santoral LGBT, as santas barbadas galego-portuguesas, etc. Entón, coñezamos o que temos entre nós porque é bon para nós e bo para a humanidade.